Hola, nenos e nenas. Hoxe imos comezar o tema de sobre como coidar a nosa saúde. A saúde é importante para que poidamos xogar, aprender e medrar sans. Coidar a nosa saúde significa ter bos hábitos. Por exemplo, cepillar os dentes, dormir ben e facer exercicio. Estes hábitos axudarannos a estar fortes e preparados para todo o que veña. Tamén é importante comer ben. A alimentación saludable danos a enerxía que precisamos. Comer froitas, verduras e beber moita auga axúdanos a sentir ben e a que o noso corpo funcione mellor. Ao longo deste tema, aprenderemos a cuidar a nosa saúde a través de hábitos saudables e unha boa alimentación. ¿Estades listos para comenzar esta aventura de saúde?